Je me sens brocante, je suis la méchante. Si mes enfants m'invitent, je fais la pas contente. Et quand ils me visitent, je suis la transparente. Je me sens palote, je me sens l'autre. Mes enfants me nettoient, des inconnus me sortent. À croire quand je me vois que je suis déjà morte. Si je perds la mémoire, faudrait pas s'inquiéter. C'est que ma vie est au soir d'une triste journée. Si je perds la maison, faudrait pas s'en vouloir. Si c'est plus ma maison, laissez-moi dans le couloir. Si je perds les pédales, et si ça vous inquiète, si ça vous fait trop mal, je ne sais plus qui vous êtes. Et si je perds la boule, n'ayez pas trop pitié. Ma tête est une foule de visages oubliés. Je me sens friperie, je me fais momie. Mes enfants me déplacent comme un vieux manuscrit. Et j'ai les feuilles qui cassent et je suis mal écrit. Je me sens bizarre, je me vis trop tard. Si je repense aux instants où j'ai fait sans savoir la course avec le temps, sans me dire au revoir. Si je perds la mémoire, faudrait pas s'inquiéter. C'est que ma vie est au soir d'une triste journée. Si je perds la raison, faudrait pas s'en vouloir. Si c'est plus ma maison, laissez-moi dans le couloir. Si je perds les pédales, et si ça vous inquiète, si ça vous fait trop mal, je ne sais plus qui vous êtes. Et si je perds la boule, n'ayez pas trop pitié. Ma tête est une foule de visages oubliés. C'est que ma vie est au soir d'une triste journée. Si je perds la raison, faudrait pas s'en vouloir. Si c'est plus ma maison, laissez-moi dans le couloir. Si je perds les pédales, et si ça vous inquiète, si ça vous fait trop mal, je ne sais plus qui vous êtes. Et si je perds la tête, n'ayez pas trop pitié. Bientôt je serai bête et vous aurez oublié. Clara Martínez Brocos. De onde sai ese nombre tan ridículo? Bueno, Clara chamábase miña avoa, a nai de meu pai, Clara Martínez. Trouxeron a dun orfanato de Madrid a saber por ese apelido. En canto ao apelido Brocos, pérdese nos tempos. Leva na familia onde nacín dende sempre. Parece ser que descende dun guerreiro celta que conquistou estas terras. Un nombre que descende dun guerreiro e dunha pordiosera que abandonaron nun orfanato. Iso non mellora nada a túa situación, nena. Que pensas facer ao respecto? Como? Non penso facer nada. O meu nome é así, punto. Levamos moito tempo xuntos como para cambiar agora. Os meus orixes non decidín eu, exceptos tal e como son. Contéstame, nena. Eres unha persona observadora? Creo que sí. Cando tes unha cousa diante dos teus ollos, eres capaz de identificala? Xeralmente sí. Pero hai veces que me resulta bastante difícil. Como por exemplo? Por exemplo, hai veces que teño dificultades para distinguir os homens das mulleres pola rúa. Cada vez os sexos están máis difuminados e o concepto home-muller é cada vez máis difuso. Mulleres masculinas, homes femininos. E cando te atopas mirándome a mí?
Diría que estou mirando unha muller nunha cadeira de rodas. Home, hasta aí chego. Unha muller bella. Sí, unha muller bella. Moi bella. Tampouco tanto. Observas algo particular en min? As gafas negras que lle tapan os ollos, supoño. E as súas pernas. Parece que está vostede paralítica. Sí, as miñas doenzas saltan á vista, verdade? Sí, saltan á vista, está claro. Sacaches algunha conclusión con respecto ás gafas? Nada en concreto. A miña primeira idea foi que estaba vostede cega. Pero non é lóxico. Se unha persoa non ve, para que vai molestar sen tapar os ollos para non ver? Ademais, antes estaba co meu currículum na man e non para mirarme de arriba abaixo. Non tería sentido. Polo tanto, ocorreseme outras posibilidades. Tal vez as gafas agachen algo peor que a súa cegueira. Unha espantosa enfermidade, por exemplo. Ou tal vez operasen recentemente e teña que leválas por prescripción médica. Tamén pode que estea parcialmente cega, ou que a luz forte lle faga dano na retina, ou que leve gafas escuras porque sí, porque lle parecen bonitas. Hai moitas respostas posibles a esa pregunta. Neste momento non dispoño suficiente información como para dicirlle cal é a resposta exacta. Podo dicirlle que leva vostede gafas escuras nos ollos, que están aí, pero non sei por qué. Noutras palabras, que non das nada por sentado. Pode ser perigoso. Sucede a miúdo que as cousas non son o que parecen, e unha pode meterse en líos por precipitarse nas decisións. E as miñas pernas? Esa pregunta parece un pouco máis sinxela. Polo que se ve delas de abaixo da manta parecen estar atrofiadas, o cal indica que non as usou dende hai moito tempo. Nese caso sería razoable decir que vostede non pode andar. Quizáis nunca pude andar. Unha muller bella que non pode nin ver, nin andar. Que pensas diso? Penso que esa muller depende máis dos demais do que ela quixera. Que clase de voz tes, nena? Non sei. Cando falo non me oio realmente. As poucas veces que oín a miña voz nunha cinta soa horrible. Pero a parecer a todo mundo lle pasa o mesmo. Podes facela a distancia? A distancia. Podes facer largos recorridos? Podes estar sentada toda a tarde léndome en voz alta e que as palabras sigan salindo da túa boca? Podes estar 2 ou 3 horas falando sin quedarte ronca? E iso chámolle facela a distancia. Creo que podo, sí. Como observas, perdín a vista. A miña relación con vostede está composta de palabras. Se túa voz non me sabe facela a distancia, non me vales para nada. Douche medo, nena? Non. Creo que non. Pois debería darcho. Se decido contratarte, aprenderás o que é o medo. Tal vez non poda nin ver nin andar, pero teño outros poderes. Que poderes? Poderes mentales, unha forza de vontade capaz de moldear o mundo físico que che rodea. Telequinesis. Se lle querer chamar así. Lembras o apagón de fai 2 anos? Sí. Pois fun eu quen o provocou. Acababa de perder a vista recentemente e atopábame soa na miña habitación maldecindo a miña sorte. Nun momento dado dixen o gallán mundo inteiro teña que vivir na mesma oscuridade que eu. E en menos de media hora todas as luces da comarca estaban afundidas. Puido ser unha coincidencia. As coincidencias non existen, nena. Esa palabra só as usan os ignorantes. Os pensamentos dunha persona, se son o bastante fortes, poden cambiar o mundo. Non o esquezas nunca. Non o esquecerei. E ti, Clara Martínez Brocos, que poderes tes? Os poderes humanos normais, supoño. Pero nada máis. Podo comer e andar. Podo andar dun sitio a outro. Podo sentir dor. E ás veces, incluso pensar. Unha citadora, iso é o que eres, verdade? Non. Dubido moito que puidera convencer a alguén de algo. Entón, eres unha víctima, unha marioneta que te deixas facer. Neste mundo eres unha cousa ou outra. Todos somos vítimas de algo, señora, aínda que só sexa polo feito de estar vivos. Estás segura de estar viva? Sí, de iso non teño ningunha dúbida. Ah, sí.
O mellor todo isto que estamos a vivir está no teu maxín. O mellor todo un soño, ou un pesadelo do que nunca espertarás. Ou tal vez isto sea un puto teatro e estamos a representar unha parodia para toda a xente que está sentada mirando pa nós sin nada mellor que facer. Sí, estou disposta a considerar esa opción. Sabes ter a boca pechada? Supoño, como calquera. Que significa como a calquera? É unha expresión. Podo falar ou guardar silencio. Depende da situación. Se che contrato, probablemente chegarás a odiarme con todas as túas forzas. Lembra, nesta casa sempre hai un propósito oculto en todo o que facemos. E ti non eres ninguén para xuzgalo. Entendido? Intentarei telo en conta. Elena! Deixa que Elena che palpe os músculos. Non vou a permitir que unha faltriqueiras me pase pola rúa. Se os teus músculos non me valen, non me vales para nada. Non te preocupes, churriña, solo é así algúns días. Tamén é verdad que ten días peores. Os días que chove, por exemplo, como non pode salir a dar os seus paseos. É o da pantalla. O da pantalla, cousas da señora. Ainda non viches nada. Pero xa te irás acostumbrando. Está moi afectada dende que morreu a súa última axudante. Queres un té? Sí. Atropelouna un coche cando empurraba a señora por un paso de celas. Zas! E aí quedou a señora Ágata, sola no medio da rúa, mirando como un coche levaba por diante a súa compañeira. O coche non parou, pero fixemos un enterro digno. E non denunciaches? No, a señora non lle gustan nada os papeleos. Non tiña familia? Nos 16 anos que votamos aquí xuntas non lle conocín a ninguén. Estaba moi encariñada con esta casa. E vostede? Vostede que? Tampouco sae de aquí? Non ten familia? No, eu a que vou sair. Todo o que preciso traemo o curro. Ademais, xa sai a señora todas as tardes, menos as que choven. Quen é curro? O encargado de mantemento. Perdón, non ten azúcar? Ai, sí, perdoa, agora cho traigo, branco ou negro? Branco. Asustáchesme. Pois non fixen nada. Precisamente. Non podes avisar de que estás aí? É que ao mellor non estou. Xa, eres unha traición. Mírate a palma das mans. Que ves? Crees que eres ti que non estás suxeitando esas mans? O que creo é que xa me fixeron moitas preguntas hoxe. Ti quen eres? Eu só viño a buscar un traballo. A metade das estrelas que están no ceo están mortas. O que ves é o seu pasado. A súa luz que segue viaxando polo espacio. Pero ti véxoche, é moi clariña. Fai un pouco dixeches que non te fiabas do que vías, que non dabas nada por sentado. Estiveches escoitando a miña conversación coa señora Ágata? Onde estabas? Aquí. Xa, en os cataratas de Niágara, non te fastidia. Perdón por tardar tanto, nena. É que non o atopaba.
Ai, non se preocupe, estaba aquí a falar con este... Estaba agora mesmo falando con a rapaza. Estaba aí. Eu non vexo a nadie. Non, nin eu. Pero antes estaba. Mire, churrillo. Ven, anda, séntate. Falar coa señora traumatiza calquera. Hai uns segundos aquí había unha rapaza, seguro yo. Estiven falando con ela. Unha rapaza morena, vestida de branco. Mira, vouche buscar un coñac francés que temos guardado para lle botar ao té. Porque eu vexo que a ti fanche falta unhas gotiñas de algo. Que? Xa está tullida coas súas excentricidades? E ti? Que eres? A súa próxima burra de carga? É a nova asistenta da señora Ágata. Onde vas? A buscar unhas gotiñas para esta rapaza. Asistenta. Que eufemismo. O sea, que vas traballar aquí? Iso parece. Que estudos tes? Empresariais. Ah, empresariais. O mellor veñe xestionar todo o patrimonio da señora, pero creo que lle faría máis falta un abogado. Van traballar de asistenta, querida. Ou non escoitaches a tua tía? Non están as cousas como para elixir. E de medicina, sabes algo? Non, pero podería aprender. Pois mira, nena, aquí temos moita influencia para Decidir quen queda e quen marcha. Entón convence. estar ben con nós. Porque aquí a miña nena Maria ten, digamos, moito peso nesta casa. O seja, que che interesa estar do noso lado. Iso se consegues gañarte a nosa confianza. A tua estancia na casa da señora pode chegar a ser moi difícil. Ten os cables na súa cabeza un poquinho. E hai moita xente a que non lle interesa nada que estes aquí. De onde eres? A uns 50 kilómetros, carretera da Coruña. Na Coruña só hai vagos e señoritos. Ou ambas das dúas cousas. Tamén teño familia en Santiago. Pseudoculturetas, estudiantes e artistas. O que é o mesmo, vagos. Con esas credenciais non vas a ningún lado, querida. Mirade, xa estou un pouco farta. Non penso acabar mal na cabeza nin ser a burra de carga de ninguén. Quen sodes vos? A que ven tanto misterio? Misterio. Que misterio? A ver, churrina, veña, anda, toma unhas gotiñas, veña. Non, gracias, só rematei, é que non bebo alcohol. Bueno, pois entón vente comigo, que Curro vai te enseñar as dependencias desta casa para que vayas familiarizándote con ela. Pido por favor que me acompañedes, temos un pequeno problema. As 10. Andreita, te lo he dicho por lo menos 1000 veces. Tienes que dejar de beber, dejar de fumar y vestirte como arreglo lo que eres. Una señorita. Mamá, que pertence a esas elecciones que vamos aos 27 anos? Kurt Cobain, Amy Winehouse, Janis Joplin. Xa sabes, vive deprisa, a tope, para deixar un bonito cadáver. ¿Pero qué cadáver vas a dejar tú, criatura? Si ya estás hecha unos zorros. Tes lume? Andreita, por favor. Mamá, non me tires o tabaco que me rompe, xa está moi caro. Sí, ya lo sé, criatura. ¿Y quién te da dinero para tabaco más que yo? Que lo estoy ganando en esta casa con el sudor de mi frente. Aguantando a esa... ¿Y tú quién eres? Veña a buscar traballo. Pero si en esta casa ya están todos los puestos ocupados. Non sei, acaba de ter unha entrevista coa... Ay, querida, ven. Siéntate aquí, que te veo ahí toda encajonada. Yo me llamo Gladys. Y ella es mi hija Andreita. Andrea. Andreita. Yo soy la enfermera, la que le da los chutes, las pastillitas y esas cosas. No, mujer, a la señora. Esta ya se sirve ella solita. Pero vostede vive aquí? Por supuesto. Todos los que trabajamos en esta casa vivimos aquí. Ti tamén? Pois claro, hasta o fin da miña efémera asistente. Ay, de verdad, no sé lo que hacer con ella para llevarla por el buen camino. Sí, claro, díxolle Pota Caldeiro. Que lle dixo? Arrédate de aquí que me lusas. Ui, todo isto é moi raro.
Primeiro ve unha señora máis a súa filla moi enfadadas. E despois unha rapaza de branco que parece que ninguén coñece. Una chica vestida de blanco. Tú non estarás enferma? Mirade, non sei quen sodes vos, non sei quen eran as outras, e non sei quen era esa rapaza que aseguro-vos que estaba aquí. Mamá, isto chútase algo. Eran precisamente caramelo reinola. Ui, querida, definitivamente a ti te pasa algo. Anda, ven, acompáñame, que alguna pastillita debo de tener por aí adentro que valga para tranquilizarte. Andreita, ven. Queredes tomar un té? Sí, eu tomaría un frío, por favor. Poño unha pedriña de hielo tamén. E de paso trae tamén unhas pastiñas desas que ten a señora guardadas donde ti ben sabes. E o outro. Con 2 cucharadas de azúcar. Moreno. E unhas pastiñas desas tamén. E a nova fichaje, onde vai? Espantaría o espírito de miña irmá. Inda desaparecen? Creo que sí. Pois eso pode nos traer algún problema. Margot, por que? Se estou aquí, nenas. Espero que sexa todo do vosso agrado. Na casa de miña irmán é todo do meu agrado, querida. Tamén é a casa de miña irmá. Sí, pero as formas de enfrentarse ás cousas son che ben diferentes. Eu vou de frente. O ti actúas como unha corderilla disciplinada ás órdenes da señora. Pero as dúas queremos o mesmo. A millonada que lle deixou papá. Ti xa sabes o que viñamos e non imos perder o tempo. A estrategia de facerte amiga dela non che vai a servir de nada. E de quen foi a idea de contratar a nova rapaza? A tullida ainda sigue querendo de que lle lean? De que morreu a súa última burra de carga? Ten o ceo ganado. E onde botastes o seu cadáver? Estará no xardín, onde ahora mesmo medrou a bonita Camelia. Eso de desfacerse dos cadáveres dásevos moi ben. Non me extraña que a tullida me quixera matar cando me pariu. Lástima que fallaran. Sí, pero se morre a súa única heredera legal é ela. E as dúas sabemos que lle queda moi pouquiño tempo de vida. Meténdonos puñaladas non arranxamos nada. Foi unha verdadeira pena que non fora desas dúas aquel día. Sí, pero estaba eu ali para rescatala. E aí a tes, unha señorita feita e dreita. Dende que éramos pequenas, sempre fuches o veneno da familia, levando para ti toda a atención. Non había nada máis importante que o teu propio ombligo. Non soportabas que papá nos trouxera as 3 os mellores vestidos. Queríalos todos pa ti soa. Cando voltaba dos seus viaxes de traballo e abríamos os agasallos, ti non tardabas en romper as nosas cousas ou en tirarnos nas fozas para que nos mancháramos. E cando nos sentaba no salón a lernos contos, ti pellizcábasnos hasta que chorábamos. E cada vez que viña unha institutriz nova, ti facías a vida imposible hasta obligala a marchar. Ás veces non nos duraba nin un curso enteiro. E cando íbamos a verenar á praia, e papá se tiña que ausentar polos seus motivos de traballo, ti volvíaste tola, ingobernable, e quedábamos as 3 castigadas hasta que el voltaba. Que clase de pai é ese que nunca estaba con nós, que pensaba que nos podía comprar os mellores regalos e as escolas máis exclusivas? Era diplomático. Que querías? Que te levara con ele ás súas reunións? Pero agora a pasta quere, a verdade?
Sabes o que che digo? Que aí vos quedades, nenas. Teño moitas cousas que facer. E espero que non estedes aquí cando volva. Sabes que non nos podes votar. Esta vai convencer a collida para que lle faga o testamento ou lle pase todo en venda. E nós imos levar hostias. Hai que actuar xa. E a fica da enfermera que a trata? É emocionada dela. Eu creo que sei onde están os papeles. Creo que están na biblioteca. Vamos. E a tullida? A tullida xa leva 4 tranquimacins ao peito, 2 miolas tans, esas xa están túas. Andrita, viste así, Andrita, peínate así, Andrita, non fagas isto, Andrita, non fagas aquelo. E Andrita está hasta mismísimo coño de que lle un ten que facer. Quero voar libre, Margot, ser destas paredes que me oprimen. A veces teño envexa, ti polo menos podes aparecer e desaparecer ao teu antollo. Eu non estou feita para seguir o camiño establecido. A miña ilusión non é ter fillos nin un mozo idílico que se existe nos contos de fadas soamente para non sentirme soa, nin vestirme de rosa, branco, azul ou como queres que se vistan nas bodas posmodernas agora. E ser a reina por un día. Que todos se quiten fotos e chegan guapa que estás. E despois toda a vida, da casa ao traballo, do traballo a casa, a voltas, con Jonathan e Jennifer, e pagando a hipoteca dun piso que acabarei de pagar cando teña 70 anos. Parece que as mulleres non temos outra cousa metida nos cornos. Seguridade, seguridade. E a miña vida, onde queda? Ti polo menos podes decir iso. Decir o qué? A miña vida matoume a miña propia nai. É que estou condenada a vivir nesta casa para toda a eternidade. O sea, que és filla da... Vai, que ti a Maia se desmellizas. Sí, pero a maior rescatou na Carmela antes de que a matar, como fixo comigo. Vai, pois criou ni igualillo que elas, un tal para o cual. Ois, é que nomes máis feos son esos de Jonathan e Jennifer. Bueno, ora poño os nomes máis guais, pero non sendo a mesma merda. Total, e dentro de outros tantos anos xa palmarei. Como esos artistas que che gustan a ti que morreron aos 27. Sí, pero ainda non teño decidido como facelo. O que? O suicidio. Pois co arsenal de medicamentos que ten tú, non? Te lo van pa. Xa, pero hai que morrer con clase. E esos artistas que dixeches ti non foi precisamente con clásico que morreron. Xa, pero ten que ser dunha maneira tráxica para que teña máis impacto mediático. Ah, iso sempre funciona, unha morte tráxica e salta ás masas. E por certo, aí no mundo dos mortos hai tíos buenos. Fai pouco morreu un futbolista que estaba que se saía. Vai, que de contado perdeches a espiritualidade poeta. Todos os artistas teñen a súa parte prosaica. Ese que morreu en pleno partido de fútbol de ataque de corazón. Si ese, non o viches por aí? Sí, pero eran con tantos fumes do mundo dos vivos que se pasa. Unha ten a súa dignidade. Así é todo, esos tipos xoves, fuertes, entrenados, caparon así por así. Xa, porque están como estas vacas leiteiras nestas explotacións gandeiras por aí. Exprimidas ao máximo, en calquer contratempo, bla. Sí, definitivamente dunha maneira tráxica. Deixando a miña obra inacabada como as grandes. Sí, pero de momento tens que acabar as obras que deixaches a medias esta mañá. Como sabes ti eso? Leche as miñas poesías. Son un espírito. Cantas veces te teño que decir? Sei todo o que pasa nesta casa. Cantas me leches? Todas. E non sei como non publicas. Tens material suficiente. Non, iso será despois de que deixes este mundo. Xa estou ben nos titulares. Publicas a obra póstuma da súa poetisa Andrea Otero. Iso vende que te cagas. O que dixeches ti antes? Se a palmas, a peña interésase por ti. Bueno, por mí ninguén se interesou. Pero interésame, muller. Total, agora xa leches as miñas poesías e xa sabes os meus pensamentos máis profundos. Hai algunha cousa que flipo. Si, tamén flipou contigo máis que as cousas que faz. Dime, por que te metes ca rapaza nova? Porque me aburro. Temos que actuar de contado. Esta desgraciada é capaz de morrer sin testar. Temos que argallar algo para que firme o testamento a noso favor.
hai que esperar un momento propicio. Que dixeches a tua irmán Carmela, mas a súa filla? Estas tamén se queren desfacer dela. Sí, pero o tempo corre ao seu favor. A rapaza é filla da tullida. E se morre sin testar, todo quedará para ela. Temos que conseguir mantela con vida hasta que consigamos que firme. Bueno, temos enfermeiras que fai todo o posible para iso. Gladys é unha lercha e non me fío dela. A desconfianza é filla de incertidume. Se sabemos o que queremos, non debemos preocuparnos. Temos que ter paciencia, meu amor. As cousas caen polo seu propio peso. Levamos moito tempo cuidando dela. De momento, tratarémola como ata de agora. Como se fóramos a súa servidume. E logo ti que carallo pensas que somos? Levamos 16 anos aguantando os seus berros, os seus insultos, os seus desplantes e as súas saídas de tono. Ou xa non te acordas cando quería que a rapaza lle lera en voz alta o anticristo de Nietzsche? Nada máis que para conseguir que ninguén podéramos dormir nesta casa. Ou cando me chama por teléfono ás 5 da mañán dicindo molestan as bragas da entreperna. Se non sinte as pernas, joder, si é unha puta tullida. Eu ás veces penso que pode ver e andar perfectamente e que o fai todo nada máis que para humillarnos. Cando lle preparo os platos máis suculentos e os tiro ao chan sin probar bocado, dicindo que a queremos envenenar. E a anterior rapaza, ti que pensas? Que caeu no suelo da cociña e que se desnucou así por si mesma? Eu non sei como fixo, pero estou segura de que a matou ela. E nós, para ocultalo, enterrámoslo no xardín. Nada máis que para conseguir que un día nos deixe a súa fortuna. Bueno, e a rapaza nova, que tal a ves? Será capaz de aguantar a presión? Parece sensata e cabalo. Vamos, unha pingada sen cartos que fala calquer cousa por un posto de traballo. Iso parece. Podémonos fiar? Estive escoitando a conversa que tivo coa outra irmán, mes a súa filla. Estiveron sondeando para ver como respiraba e creo que queren engatusar para os seus propios plans. Impórtame un carallo, curro! Curriño, por que non vamos ti a Manseu lonxe desta casa? A un lugar onde podamos ser libres de besarnos e acariciarnos sin que nadie nos vexe e desconfíe de nós. Sí, claro, e deixalle un patrimonio de máis de 5 millóns a gilipolla da tua irmán e a pérfida da súa filla. Curriño, e acordas da primeira vez que nos vimos? Chegaches a esta casa con un pantalón todo roto e barba dun mes. Ola, veño polo anuncio do periódico onde li que precisan unha persoa para as labores do xardín. E Curriño, ti non sabías nin coller nin unha forcada na man. Sí, tamén me acordo a primeira vez que cheguei empapado a casa despois dunha fanada. Que insistiches en que me quitara a roupa en frente da cociña de ferro. Deras de libre a rapaza e a señora estaba dormindo. Pobriño, todo fracucho e escuchumizado como viñas, con eses osiños á vista, que mismamente parecían palancas donde unha se podía agarrar. Xa, pero agora engordei un pouco, xa non son ese miño flaco que tanto te gustaba. No, pero esta barriguinha tan sexy tampouco está nada mal. Xa, pero eso non pode contarnos o que queremos. A tua irmán naceu un gordo para que te uniras a ela, fixeches ben non aceptando. Tamén dixo que se queres facer dela, como pensa facelo? Vente conmigo, que iso vou te explicar con un pouquinho máis de intimidade. Mire, comprei unha cousa que estou segura de que che vai a gustar. Pero, Elena, teño traballos por facer, non comí nada en todo o día. Bueno, o traballo pode esperar. E, ademais, o que eu teño para ti, asegúroche que se pode comer. Hola, ¿hay alguien? Hola, ¿hay alguien?
Si yo fuera rica, yadi, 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 di, du, di, du, di, du, du. Si yo fuera mujer con carnet, yadi, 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 du. Nada de trabajo, yadi, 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 di, du, di, du, di, du, du. Si yo fuera mujer con dinero, todos vendrían a mí. Tendría gran mansión con cientos de piezas que todo el mundo pueda ver. Del suelo al cielo vendrían a relucir. Enormes escaleras para subir y vástagas para descender y otras solo para presumir. Que sí, mamá. Non a case decente non máis normal. Pois sacar a pasear a señora, que está nunha silla de rodas, e tamén ler libros en voz alta, pois tamén está cega. Acabo de vir da sala de lectura que dei abraiada. Debo ler polo menos uns 5.000 libros repartidos por aquelas estanterías. Sí, son todos decentes, mamá. Pois de tratados sobre política, economía, filosofía, pero de política ten moitísimos. Non. Se estou aquí é precisamente para iso. Xa cumprí a maioría de idade e quero saber o que é traballar dunha maneira normal. Valerme por mí soa. Sí, volverei, pero cando eu decida. Mira, fixe o que vos fixestes desde sempre. Non. Que eu estudar económicas foi cousa vosa. Sempre a empresa Brocos S.A. non ten quen a dirixa cando capaz de subire, a min importame pouco. Sabes de sobra que iso non é a miña vida. En canto reúno os cartos suficientes, voume para a Escola de Arte Dramático de Madrid, que iso sí que é a miña verdadeira vocación. Levo dando a entender toda a miña vida, pero non queredes decatarvos. Quero facelo cos meus propios cartos e valerme por min soa. É que é tan difícil de entender. Non sei quen fai de comer aquí, pero aí non me alimentar ben, ten de cuidado. Non vou sacar o piercing e seguireime vestindo como me dé a gana. Mira, mamá, creo que me están chamando importante, vale? Déixote. Sí, xa te chamarei, pero de cuidado. Veña, chao, amigo, chao. Dime, nene, é que estaba a falar con miña nai que me pon enfermo. Sí, xa tive unha entrevista, e a verdade que aquí a xente é moi rara, pasan cosas moi extrañas. Bueno, eu tamén chego tarde menos, pero teño que estar aquí hasta que reúno os cartos suficientes como para irme para Madrid. Pensei que xa o faláramos. Que canto diñeiro preciso? Pois, non sei, suficiente como para alquilar un piso e vivir unha tempada.
Se queres vir comigo, ves. E se non quedas, é o meu soño, é bueno perseguir paso que pase. Se me queres, deberías entendelo. Mira, deixote que creo que ven alguén e non me fío ni un pelo desta xente. Si, sei cuidar de mí mesma, e que non as teño todas comigo. Si, veña, eu a ti tamén. Chao, chao. Señorita Clara, está vostede soa? Sí, deixoume Gladys na biblioteca, pero non había cobertura, venme para aquí. E señorita Carmela, máis a súa filla? Non sei, pero ainda me dá a impresión de que se ven pola casa. Deso non me cabe a menor dúbida. Perdón pela pregunta, pero aquí pasan cosas moi extrañas, non? Primeiro, veo unha señora mala a súa filla moi enfadadas. E despois unha rapaza de branco que parece que ninguén coñece. E que debe pensar que son a persoa apropiada para responder a eso? Mire, levo moito tempo nesta casa aguantando moitas estupideces para que veñan a niñata a facerme esas preguntas. Será mellor que vaya a recorrer os currunchos desta casa antes de facer falta todos os desconhecimentos que poida sobre ela. Coño, currito, que buscas? Onde garda o consolador a túa querida? Non hai maneira de calmala, non? Que fiera! Joder, Gladys, asustáchesme. Que queres? As preguntas fago a seu. Que buscas? A mellor non te importa. Ao mellor contolle a túa querida toda a verdade. Que verdade. Que tal o virus do SIDA? E ainda que non se che desenrolou a enfermidade, pode que era así. Que levas 15 anos facendo sin protección, sin importarche nin o máis mínimo que poda pasar a ela. Se non foras a mi irmán, apretaba a bolsa con as miñas propias mans. Replica a pregunta. Que buscas? Diñeiro, xa sabes as miñas debilidades. Lindas seres. Eu polo menos non me fago pasar pola enfermeira. Dimo Santiño que lle está contagiando o virus do SIDA a muller coa que se deita. Nin que a ti te importara tanto. Ten razón. Nin o máis mínimo. Dentro de moi pouco todo vai a rematar. Que estás a argallar? Tes un plan, xa? Lembraste da botella de viño que mercaches para unha feira especial? Pois acabo de inyectarlle unha potente dosis de veneno capaz de matar a 20 elefantes. E esa extraordinaria cea vais a celebrar hoxe, é dicir, dentro dun anaquiño. Se as eliminamos a todas ao mesmo tempo, xa está. Brindaremos todos nun acto de camaradería para darlle benvida ao novo fichaxe desta casa. Pero ti, Andreita e máis eu, sentirémonos indispostos e brindaremos con auga. A botella está perfectamente pechada e selada. Ninguén sospeitará nada. Este tipo de reunións sempre me produciron unha melancolía especial. Dende que morreron papá e mamá, nunca máis volvín a celebrar outra. A historia escriben aos gañadores, e nesta casa non hai máis que perdedores en forma de víboras esperando a súa oportunidade para pegarlle un mordisco ao pastel. Arrisquei 15 anos da miña vida para vivir este momento, para ver morrer esa filla de puta e a toda a súa raza. E a rapaza nova? Por qué? Danos colaterais. Estar no momento equivocado e no lugar equivocado. Ninguén chorará por ela. Ten a típica pinta dunha pringadilla según lugar onde quedese morta, como a ti. Cando te encontrei tirado na rúa con esa siringuilla colgando do brazo. Sempre foches un débil sen personalidade. Consigo que entres a traballar nesta casa e o único que se te ocorre é liarte con unha das tipas as que queremos desplumar. Papa, hostias. Pero bueno, estou feliz. Sinto que todo se configura no día de hoxe. Que todos os fíos que levo tecendo durante tanto tempo se entrelazan perfectamente para a súa traca final. A morte. A morte. Se souberas canto teño pensado na morte. Na miña morte. Incluso na morte da miña filla. Morrer coa profunda convicción de que todo... de que dá igual as bondades que levaras a cabo ao longo da túa vida, ou a quen jodeche solo polo teu propio beneficio, de que todas as dificultades e noites en vela se van como quen tira pola cadea dun retrete, e así a auga facendo círculos cólase de novo por unha misteriosa cañería a formar parte outra vez do ciclo incomprensible que é a vida. A veces gustaría meter algún tipo de crenza e creer en un Deus ainda máis misterioso que a cañería do retrete onde fago as miñas necesidades. 10 anos nun colexio de monxas deronme para moito. Pero bueno,
A eles non teño nada que reprocharles. Facían o que podían por mí. Excepto... cando aquel capellán se colaba no meu cuarto todas as noites e abusaba de min ata que se cansaba. Os meus berros debíanos de oír ata os mesmos santos de madeira que imploraban caridade ao ceo de cada esquina do infernado. Pero ninguna palabra. Só silencio. Un silencio ensordecedor que se agravaba cando aquel desgraciado remataba conmigo e saía do cuarto pechando a porta por fora, sin importarlle nin o máis mínimo que ali dentro quedaba un ser humano. Un ser humano destrozado para sempre, que chorando apretaba contra o seu corpo aquelas sábanas, que despois tiraba por entre a reixa das ventanas intentando desterrar así o sucio e depravado acto que ele se cometera. Que sobre min se cometera. María Gladys Otero García. Pero ti diso non tiñas nin idea, verdade, papa hostias? Despois da miña experiencia co capellán, todo foi máis sincero. A cantidade de homens que pasaron pola miña cama é incontable. Iso sí, previo pago por adiantado. De onde pensas que saíron os cartos para pagarse a ti os millores colexios? Pero non. Tiveches que fuxir a enredarte na heroína deixando a min só a cargo dos nosos pais, ata que morreron. Pois é precisamente esa sustancia a que acabo de inyectarlle a botella de viña. 20 gramos de heroína pura que matará como pasariños a toda a xente desta casa. Ao fin e ao cabo, que mata un asesino 100 anos de perdón. Ou non é así o refrán? Bueno, que todos queremos o mismo. Os millóns que hai nesta casa. Levas moito tempo escuitando aí, pringadilla. O suficiente como para irme daqui inmediatamente. Ti non vas a ningures. Non vas a salir daqui. Sabes demasiado. Os buratos están feitos as camelias destas para plantar. Ti non vas a ningures, pipiola. Daqui non sais, nena. Deixademe en paz, eu só viña a buscar un traballo. Hola, boas noites a todos. Estaba aí atrás disfrutando deste traballo e decidín entrar para preguntaros se en algún momento pensásedes que o que tiñades diante dos ollos ocurre ou non por simple casualidade. Se a escenificación que estades asistindo é real ou é produto da vosa imaginación. Eu estou aquí, podedesme ver con total claridade, gracias ao pañón de luz que me está apuntando. A súa luz incide no meu corpo e podedes ver o meu pantalón, a miña blusa, o meu pañuelo. Incluso, se vos fijades ben, podedes ver que teño ollos azuis. O meu nome é Vanessa Esculta. Algún de vos coñecedesme. Unha faceta da miña vida e noutros noutra. Habrá xente que lle resulte simpática, outros cariñosa, alocada, e habrá xente que lle caia mal. Profesionalmente traballo nun geriátrico, cuidando a personas nos últimos días da súa vida. Non vos vou engañar, é un traballo moi duro, pero a mí gústame moito. Como tamén gústame moito o teatro, é unha das miñas pasións. Pero bueno, se teño que falar de pasións, vou falar dos meus fillos que me están esperando na casa para cenar. Por lo cual, non vos vou enredar cas miñas historias nin cas miñas paranoias. Eu só estou aquí buscando a miña compañera de actuacións que se chama Laura. Vos víchedela. Laura! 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 Que che pasa? Ai, hola, Vanessa. Podeme dormir? Non sabes, Sonia, tes unha cara xogada que tiras para atrás. Pois, Dios mío, tuve un soño que eu viña a buscar traballo a casa e de repente ti aparecíasme falando nunha pantalla e claro, tiñas uns millóns que alucinas e querían te matar a mí, a ti e a mí pillábame polo medio e tamén vivo contigo. Pero mira que estou É que ves o que te la piel de galiña, pero eso non era un soño, creo que eso máis ben era un pesadelo, non? Je fais la part forte et quand il me visite, je suis la transparente. Je me sens pas bête, je me sens bête. Les enfants de l'étoile, un celui me sort. Rapporte le pouvoir que je suis déjà mort. Si je perds la maison, faudrait pas s'inquiéter. C'est que ma vie est ce soir une triste journée. Si je perds la raison, faudrait pas s'en vouloir. Si c'est plus ma maison, laissez-moi dans le couloir. Si je perds les pédales et
si ça vous inquiète, si ça vous fait trop mal, je ne sais plus qui vous êtes. Et si je perds la boule, n'ayez pas trop pitié. Ma tête est une foule, le visage oublié. Et j'ai les feuilles qui cassent et je suis mal écrite. Je me sens bizarre, je me lève et je pense que j'attends sans savoir. La course avec le corps sans me répondre voir. Si je perds la mémoire, on ne va s'inquiéter. Cette nuit est le soir, une triste journée. Si je perds la raison, faudrait pas s'en vouloir. Si c'est plus ma maison, laissez-moi dans le couloir. Si je perds les pédales, et si ça vous inquiète, si ça vous fait trop mal, je ne sais plus qui vous êtes. Et si je perds la boule, n'ayez pas trop pitié. Ma tête est une foule de visages oubliés. Si je perds la raison, faudrait pas s'en vouloir. Si c'est plus ma maison, laissez-moi dans le couloir. Si je perds les pédales, et si ça vous inquiète, si ça vous fait trop mal, je ne sais plus qui vous êtes. Et si je perds la tête, n'ayez pas trop pitié. Bientôt je serai bête et vous aurez oublié.